casándose un matrimonio que duraba xa 14 anos. O 20 de novembro de 1968, a parella anunciaba o seu divorcio, alegando diferencias irreconciliables. Foi moi directa comigo. Díxome, sabes ben que non podemos seguir vivindo xuntos. Creo que os nenos se decatan cando as cousas non van ben e sentes alivio cando alguén cho di. Mas a fin do seu matrimonio non significou a fin da vida amorosa de Audrey. Rondando os 40, sorprendeu-nos a todos namorándose do doutor Andrea Dotti, un psiquiatra italiano. Nunha cerimonia íntima e tranquila, o 18 de xaneiro de 1969, a parella contraía matrimonio. A xiña Audrey quedou embarazada, e despois de pasar encamada case 6 meses, deu a luz ao seu segundo fillo, Luca Dotti, o 8 de febreiro de 1970. O papel que Audrey representou mellor en moitos aspectos foi o de nai. Foi, segundo os testemunhos dos seus dous fillos, a nai ideal. Primeiro decateime de que tiña unha mamá, e de que era estupenda, despois de que era actriz, e de que traballaba en películas. Foi moito máis tarde cando souben canto a apreciaban no mundo enteiro. E teño que agradecelo, porque coido que a xente a quería polas razóns axeitadas e que ela era merecedora dese afecto. Pero mentre Audrey criaba os seus nenos, empezaron os ruxerruxes sobre os asuntos amorosos do seu marido. Con todo, Audrey mantivo o seu matrimonio. En outro esforzo por protexer a súa familia das presións da súa carreira de actriz, retirouse da vida pública durante case 5 anos. Audrey, por segunda vez, escollera retirarse en beneficio do seu matrimonio. Ela tiña a impresión de que a súa carreira fora responsable en parte do fracaso do seu matrimonio. E estaba decidida a non arriscarse por segunda vez. Pero en 1975, aos 46 anos, Audrey non puido continuar ignorando os problemas coa súa parella. Ela e Dotti levaban cada vez máis vidas separadas. Dende logo non parecía que fosen a parella ideal. Pero aínda así o matrimonio durou case unha década. E deulle un segundo fillo, Luca, que foi unha grande alegría. Cando non quedou máis saída co divorcio, para ela supuxo, seguramente, o fracaso máis grande da súa vida. Co seu matrimonio desintegrándose, Audrey contemplou a posibilidade de volver ao traballo despois de 8 anos de ausencia. Todos pensamos que sería bo para ela estar nun ambiente no que era querida e onde a cuidaban. Protagonizou xunto a Sean Connery Robin e Marian, na que se contaba a historia dun maduro Robin Hood e a súa loita por enfrentarse aos desafíos dos anos que pasan. In her long-awaited return to the screen, Audrey Hepburn is married. No more scars, Robin. It's too much to lose it twice. I've never kissed a member of the clergy. Would it be a sin? A película supuxo unha victoria persoal para Audrey, e o seu éxito demostrou que era aínda unha estrela da pantalla. Por desgracia, aquilo foi pouco para aliviar a dor do seu fracaso matrimonial. Cun divorcio ás portas, Audrey resignouse a non atopar xa máis un compañeiro. Audrey e mais eu coñecémonos a fin de 1979. Unha época difícil para ambos. A miña muller morrera había poucos meses e Audrey estaba destrozada pola súa separación. Era moi reacia porque non lle quería causar dor ningunha a Luca. Estaba asustada e contentouse o primeiro cunha amizade, cousa que tamén desexaba eu naquel momento. Unidos polo sentido compartido de perda e pola herdanza holandesa, Audrey e o actor Robert Walters namoráronse. Algúns amigos acusábannos de antisociais, pero o tempo que pasábamos na casa era moi pracenteiro. Un paseo cos cans á tarde, polas viñas, un baño, cando o tempo permitía, e á noite un par de amigos como moito. Iso era o que máis lle gustaba a ela. Rodeada de amigos, familia e cun novo home na súa vida, Audrey atopara a felicidade. Pero a felicidade da estrela tanto tempo esperada non significaría a fin da súa boa fada. Dalí a pouquiño, chegaría o papel máis importante da súa carreira. Aínda que volveu a Hollywood de cando en vez, aparecendo en Lazos de Sangue en 1979 e En todos riron
En 1981, Audrey prefería cuidar do xardín, ler e xogar cos cans. Pero en 1989, despois dunha ausencia de 8 anos, o director Steven Spielberg convenceu-na de que volvese á pantalla na fantasía sentimental para sempre. Lembro ben cando Steven buscaba alguén que puidese ser Deus ou o anxo do ceo. Quen podería interpretalo? El dixo, Audrey Hepburn. E todos a sentimos. Sí, claro. Oh, yeah. Oh, yeah. Come see around the neck? Yeah, yeah, it's fine. Listen, how did I get out of that one? You didn't get out, Pete. I didn't. Now I'm sitting here in the woods getting my hair cut. Well, either I'm dead or I'm crazy. You're not crazy, Pete. Non era simplemente rodar cunha bella lenda. Era a honra de participar. A honra de estar na súa presencia. Mais mal ao seu esperado regreso, Audrey xa non estaba interesada nunha carreira cinematográfica. En 1989, o papel polo que verdadeiramente debecía era o de embaixadora de boa vontade da UNICEF, a Organización das Nacións Unidas encargada da infancia. Sentíase profundamente conmovida polo papel que a UNICEF tiña na súa vida. Non era simple caridade, para ela era unha paixón. Era algo que non podía rexeitar. O primeiro de maneira limitada. Pero pouco a pouco mergullouse no traballo cando se decatou da necesidade que había. Ata que se converteu para ela case nunha obsesión. Por primeira vez na súa vida, Audrey accedeu a sacrificar a súa feliz intimidade e a utilizar a fama para chamar a atención polo traballo da UNICEF. Foi unha nena da guerra e rescatara da fame unha organización das Nacións Unidas. Ela non só o lembraba, senón que cría que tiña que dar unha compensación. Con 63 anos, Audrey foi a Somalia no nome da UNICEF. Alí foi testemunha da devastación causada pola guerra e a fame. Audrey... Ela sempre acudía ali onde o conflicto era máis terrible. Non o facía como Audrey Hepburn, senón como muller, como nai, como alguén que vía en perigo o xénero humano. Falando ante comités do Congreso ou en numerosos actos públicos, os emotivos discursos de Audrey sobre os nenos esfameados do mundo contribuíron a facer a xente máis consciente do problema. Creo que se pode afirmar que Audrey Hepburn é a persoa que fixo que o mundo tomase conciencia da situación de Somalia. Non era algo que lle agradase, pero aínda así quería facelo. Desexaba levarlle ao mundo a mensaxe do sinxelo que era axudar aos nenos. Pero mentres a xenerosa actriz estaba absorbida pola axuda aos demais, a súa propia saúde empezou a resentirse. Durante a estancia en Somalia sufriu fortes dores de estómago e pouco despois ingresou no centro médico Cedar Sinai de Los Ángeles. Souben que padecía de algo, que enfermara en Somalia. Desexabamos que se recuperase. Tiñamos confianza en que o superase. O que non sabíamos era que padecía cancro. A enfermidade desenvolveuse con tal rapidez e tan inesperadamente que nos resultou moi difícil asimilarlo. Dixéronnos que non lle quedaban máis de 3 meses de vida. O que son, Luca e mais eu, nos resistíamos. Pensábamos que era imposible. A vida é demasiado preciosa para que che arrebaten desa maneira. Tivemos moita sorte de poder vivir con ela os derradeiros meses, coa capacidade de dicirnos todas as cousas que queres dicir neses momentos. Así que, cando morreu, triste como foi, ela convencéranos de que era unha fase normal e natural da vida. Por iso, puidemos conservar o bo e deixar atrás a tristeza. Foi unha maneira de celebrar a súa vida. O 20 de xaneiro de 1993, Audrey Hepburn morreu na súa casa rodeada daqueles a quen máis amaba. Robert, Son e Luca. Unha tumba sinxela é o seu lugar de eterno descanso, non lonxe do seu ben querido fogar. Era a personificación da vida, do mellor do corazón humano, da mente humana, da alma,
E creo que a xente se sustenta diso. Hai poucas persoas na vida dun que nunca sentes que se foron. Teño que facer un esforzo para lembrar que xa non está. Era o mellor que se pode ser. Encantadora. Adorable. Un soño. A clase de soño que lembras cando espertas sorrindo. Que fermosa herdanza deixou neste mundo. As películas que a xente ve, a alegría que lles proporcionan. Non se me ocorre mellor modelo para a mocidade de hoxendía. De emularmos a alguén, a quen mellor caela. Non lles parece? The best remedy for those who are afraid, lonely or unhappy is to go outside. Somewhere they can be quiet, alone with the heavens, nature and God. As long as this exists, and it certainly always will, I know there will always be comfort for every sorrow. And I firmly believe that nature brings solace in all troubles.